Hola, benvidos. Estamos aquí reunidos para constituir a nova corporación, que se constitúa a nova corporación. Vou proceder a ler a documentación remitida da Xunta Electoral de Zona relativo ao resultado electoral, posteriormente a ata de proclamación de electos e as súas posibles modificacións que existen neste caso. Vale. O resultado electoral é o seguinte: Partido Popular 1633 votos, Son Burela 284 votos, Bloque Nacionalista Galego 724 votos, Partido Socialistas de Galicia PSOE 1637 votos. A ata de proclamación de resultados original figuran os seguintes probables electos os seguintes candidatos: Manuel Rouco López, PP; Encarnación Bernal Marín, PP; Félix Alberto Martins González, PP; María Teresa Lanza Méndez, PP; María Teresa García González, PP; Alberto Eiroa Pérez, SNB; Mario Pillado Mon, BNG; Alejandra Sandra Fernández Cillero, BNG; María del Carmen López Moreno, PSDG-PSOE; Ramiro Fernández Rey, PSDG-PSOE; Lina Gómez Pardo, PSDG-PSOE; Carlos Méndez Pena, PSDG-PSOE; Patricia Eijo Palmeiro, PSDG-PSOE. Esta semana, o mércores, recibiuse tamén ao mesmo tempo esta comunicación da Xunta Electoral de Zona. De conformidade con esta Xunta Electoral de Zona, le participo que han prestado renuncia ante la misma y les ha sido aceptada los concejales que figuran en la candidatura del Partido Popular para este ayuntamiento: doña María Teresa García González, doña María Teresa Lanza Méndez y Ana María Álvarez Gómez, por los que se han proclamado y expedido credencial a los siguientes que corresponden de la lista y que eran los que figuraban con el número 6 don Ángel González Villarquide y con el número 8 doña Susana Fernández de López, que van a tenerse en cuenta para a constitución da nova corporación municipal. As credenciales dos 13 concelleiros que aparte están hoxe aquí presentes foron entregadas, están entregadas e foron comprobadas. Igualmente presentaron as declaracións de intereses, por un lado relativas a incompatibilidades e relativas a bens patrimoniais. Todos eles, de acordo co comprobado por esta Secretaría, a mesa de idade correspóndelle, por un lado, a presidencia a Encarnación Bernal Marín e, por outro lado, a vocalía a Lina Gómez Pardo. Enterados disto, corresponde proceder a toma de posesión. A toma de posesión require un acto formal de acatamento que constituye unha pregunta que ten o seguinte teor literal: xura ou promete pola consciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro ou concelleira con lealdade ao rei e gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. É unha cuestión formal pero necesaria para que a toma de posesión sexa realizada. Neste sentido, vou proceder a formular a pregunta de novo e seguiremos a seguinte orde: en primeiro lugar a mesa de idade e posteriormente a orden dos concelleiros por a orden de prelación que lin anteriormente. Entón, vou preguntar e vou seguir dicindo por o nome. Pido que se levanten do seu asento e que determinen se utilizan a fórmula de promesa ou de xuramento. Se xuro, se prometo, de acordo coa xurisprudencia, podes engadir cuestións ao inicio e ao final, pero nunca que modifiquen tanto o sentido do xuramento ou promesa como que interrumpen a afirmación e o verbo. Vale, sería outra vez: o concelleiro determinado xura ou promete pola súa consciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Empezo por orden. Dona Encarnación Bernal Marín. Sí, juro. Dona Lina Gómez Pardo. Sí, prometo. Vale. Don Manuel Rouco López. Sí, xuro. Don Félix Alberto Martins González. Sí, prometo. Don Ángel González Villarquide. Sí, xuro. Dona Susana Fernández López. Sí, juro. Don Alberto Eiroa Pérez. Sí, prometo. Don Mario Pillado Mon. Sí, prometo, por imperativo legal e para comprometéndome a defender os intereses do pobo galego e dos veciños e veciñas de Burela.
Dona Alejandra Fernández Cillero. Sí, prometo, por imperativo legal. Dona María del Carmen López Moreno. Sí, prometo. Don Ramiro Fernández Rey. Sí, prometo. Dona Patricia Eijo Palmeiro. Sí, prometo. Vale. Perdón, salteime, disculpade, salteime a don Carlos Méndez Pena. Disculpen as molestias. Sí, prometo. Vale. Constituída a corporación con este acto formal, procedo a informar aos señores concelleiros e concelleiras que tuveron a súa disposición o inventario de bens aprobado o 10 de maio de 2020 para a súa comprobación no gestor de expedientes que utiliza esta entidade local. O epígrafe que teñen a información relativa a cada ben. Igualmente determinar que no referente aos valores dinerarios da entidade, a coñecida como acta de arqueo, a documentación elaborada no día de 11 figura un total de 5.867.893,79. Teñen a súa disposición aquí os comprobantes e certificados bancarios con data de onte da seguinte cantidade. En todo caso, por parte desta Secretaría recoméndase que a semana que ven se realice un acto de arqueo coa presencia do alcalde cesante, o alcalde ou alcaldesa entrante, coa participación de intervención de tesorería e calquer membro da corporación que queira participar. E procedería a realizarse o siguiente punto de orde do día, que sería a elección de alcalde ou alcaldesa. Vamos a proceder entonces a las votaciones. Se va a proceder a la votación de manera nominal, al haber 3 candidaturas. Voy a ir por orden diciendo el nombre de cada uno y vais diciendo a quién votáis. ¿De acuerdo? Puedo seguir el orden este. Sí, no, yo seguiría porque para que non tienes que saltarte, tío. Seguiría este e acabando con vosotros. Básicamente é o mismo, pero para que non tengas que... Don Manuel Rouco López. A Manuel Rouco López. Don Félix Alberto Martín González. Manuel Rouco. Don Ángel González Villarquide. Manuel Rouco López. Doña Susana Fernández López. Manuel Rouco López. Don Alberto Irá Pérez. Alberto Irá Pérez. Don Mario Pillado Mon. Carmela López Moreno. Doña Alejandra Fernández Cillero. Carmela López Moreno. Doña María del Carmen López Moreno. María del Carmen López Moreno. Carmela. Don Ramiro Fernández Rey. Carmela López. Don Carlos Méndez Pena. Carmela López. Doña Patricia Hijo Palmeiro. Carmela López. Doña Lina Gómez Pardo. María del Carmen López Moreno. Carmela. Y dona Encarnación Bernal Marín. Don Manuel Rouco López. El resultado de la votación ha sido 7 votos para María del Carmen López Moreno, 5 votos para Manuel Rouco López y 1 voto para Alberto Iroa Pérez. Queda, por lo tanto, proclamada por mayoría absoluta doña María del Carmen López Moreno y proclamada como alcaldesa.
compromiso. Antes de proceder a toma de posesión real, é necesario igualmente, se ven xa todos os 13 concelleiros e concelleiras realizaron o acto de acatamento expreso como concelleiros, igualmente é necesario facelo de novo a ese mismo novo cargo como é o de alcaldesa. Por lo tanto, corresponde volver a realizar a pregunta do seguinte xeito. Dona María del Carmen López Moreno xura ou promete pola súa consciencia e honra cumprir fielmente as súas do cargo de alcaldesa con lealdade ao rei e gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Por lo tanto, agora sí. Bos días a todos e a todas. Antes de dar a palabra aos candidatos que me acompañaron neste traxecto, hoxe xa concelleiros, quero agradecerlle ao público asistente e a todos os concelleiros a súa participación neste acto. Concelleiros e concelleiras do PSDG e do BNG, moitísimas gracias por favorecer e por votar en positivo para que hoxe sexa alcaldesa de Burela. Gracias. E agora sí, cedo a palabra ao señor Alberto Iroa. Si queres decir unhas palabras... Pois eu non me trouxe nada preparado, como sempre veño sin papeles e sin nada. Bueno, vamos a improvisar logo. Nada, antes de nada, saludar a todos os aquí presentes, concelleiros, alcaldesa, noraboa por esta situación, saudar a todos os aquí presentes e nada, pois serei breve, desexarlle o mellor para Burela. Agora pois xa temos un goberno formado por o bipartito, polo PSOE máis polo PNG, e pois esperamos que nestes 4 anos pois sexan os mellores posibles dentro desta situación. Moitas gracias. Señor Mario Pillado, cedo a palabra. Non sei se escoita, falo viva voz, son os problemas cos micros. O primeiro, parabéns, alcaldesa. Vou ser breve, porque eu creo que sempre fixen así nesta situación, o protagonismo ten que ser para a persoa, que neste caso a alcaldesa. Decir que para min vai ser unha honra ser o primeiro teniente da alcaldesa da historia de Burela, porque sei que imos traballar da man por interese da veciñanza de Burela. Agradecer a todos os asistentes, agradecer a toda a veciñanza a involucración que tuvo durante as eleccións, agradecer especialmente aos nosos votantes, decirles que a marioneta non se detén, que segue o seu camiño, porque a marioneta non renuncia. O BNG de Burela nunca renuncia a traballar por interese da vila. Para rematar de novo, parabéns, alcaldesa. Cedo a palabra ahora ao señor Manuel Rouco. Moitas gracias, María del Carmen. Noraboa polo nomeamento. Dende o Grupo Municipal Popular, desexarlle moita fortuna na toma de decisións para que Burela mellore. Moitísimas gracias polas verbas, concelleiros, compañeiros. Vou a comenzar o meu discurso falando de emoción. Falando dos sentimentos que embargan a alguén que sente e que se sente tan de Burela, tan unida e tan orgullosa de compartir a identidade de Burela con todos e todas vós. Ser, a partir de hoxe, a alcaldesa de Burela é o mellor título e a maior honra que poderei ter nunca. Gracias por tanto. Sigo cun orgullo especial porque a cidadanía de Burela me concedeu ser a súa primeira alcaldesa.
en toda a historia deste concello. Como muller que creceu a medida que os dereitos das mulleres tamén foron medrando, a medida que con toda a xustiza as mulleres imos gañando o espazo que merecemos e que nos corresponde na vida pública do noso país, é un orgullo que en min tamén como muller recae esa responsabilidade de ser a primeira alcaldesa de Burela. Comparto este orgullo con todos os veciños de Burela e idesme a permitir que especialmente con todas as mulleres da nosa vila, as nosas mulleres de Burela, sen ningún tipo de distinción. A todas elas lles digo que véndome a min poden verse elas mesmas. Cos bureleses e burelesas teño un dobre compromiso que quero solemnizar nesta sesión. O primeiro, vou traballar duro. O meu equipo de goberno vai traballar sen parar por Burela. Non nos chegarán as horas do día para dedicarllas a este pobo que se merece toda a entrega de quen o goberna. E chamaremos a todas as portas, a Deputación de Lugo, ao Goberno da Xunta e ao Goberno do Estado para pedir por Burela, porque nos teñen e nos deben apoiar. O segundo compromiso, imos facelo ben, con sentido da responsabilidade, pero tamén con determinación, se mo permiten, con valentía. Chegamos cargados de proxectos vos para Burela, para mellorar a vida de vos, dos veciños e veciñas, para abrir novos espazos cos que compartir a vida diaria do pobo, para dinamizar sectores productivos que se merecen os nosos traballadores, empresarios, autónomos. Temos que mellorar a vida de Burela e non vai quedar esforzo por facer para conseguilo. Tamén quero que o meu discurso exprese recoñecemento e de xustiza ao alcalde Alfredo Llano por 12 anos de dedicación a Burela que marcaron a vida deste concello. Tamén por darme a oportunidade de traballar no seu equipo, ofrecéndome a Concellería de Servizos Sociais e de Mar, e concedéndome unha impagable experiencia. E recoñecemento por tomar a xenerosa decisión de ceder de maneira voluntaria a testemunha, abrindo así a renovación do noso concello. Renovación que sempre é unha panca en calquera institución para impulsala. Grazas, Alfredo, e grazas a todo o equipo de goberno que nestes últimos 4 anos traballaron por Burela. Outro recoñecemento de gratitude que me van a permitir faga o meu partido, que me elixeu para encabezar a candidatura, que confiou en min e o fixo posible. Nin ao PSDG, nin aos veciños e veciñas de Burela vou defraudar. Dixen que xa ofrecemos traballo e determinación, tamén entendemento. Entendemento a través do diálogo constructivo que desde este mismo momento lle fago chegar á oposición. Don Alberto Iroa, don Manuel Rouco, representan unha parte importante dos veciños e veciñas e máis alá das lóxicas e lexítimas discrepancias, ofrézolles aquí e faigo constar que nos entendamos no importante, no que nos une para mellorar Burela. Teñan o meu respeto e tamén a miña disposición para conseguilo en beneficio de Burela, que é o importante. A primeira proba de responsabilidade que se exixe a quen goberna é facer realidade na vida das institucións o que os cidadáns quixeron trasladar nas urnas. Por iso, imos gobernar conxuntamente dúas forzas distintas e a nosa vontade é facelo con lealdade e eficacia, compartindo sen reservas as decisións, sen ruído, conscientes de que a nosa responsabilidade é facelo da mellor maneira. E por iso, quero agradecer a disposición do BNG e tamén do PSDG para sumar esforzos compartindo proxectos. Teño a convicción plena de que acertamos, porque cumprimos co mandato dos veciños e veciñas. Moitísimas gracias de corazón. E os veciños e veciñas, a eles e elas quero dirixirme especialmente para expresar
a inmensa gratitude que sinto pola confianza que me deron, pola confianza que nos deron. Eses 1.637 votos significan moitísimo para nós. Todos eles e todos os demais para os que vamos gobernar, porque imos gobernar para todos, formades parte da miña vida, porque a miña vida foi, é e será Burela. Formo parte de vos e o que vos quero trasladar é que a responsabilidade de alcaldesa non me vai a restar a proximidade que sempre atopastes en min e que permanecerá intacta de agora en diante. Non vou cambiar. Sodes o destino de todo o noso traballo. Burela ten por diante para estes anos, xa o dixen antes, dúas grandes tarefas. Dunha parte, facela máis accesible, vivible, aínda máis amable, con espazos para gozar na vida diaria e cunha mellora dos seus equipamentos e infraestructuras. Doutra parte, relanzar a proxección de Burela para atraer o mellor para Burela. Este é un municipio con enorme potencial de crecemento e visibilidade. Temos que ir en busca das oportunidades, non podemos agardar a que nos veñan. Non hai tempo que perder, nin oportunidade que desaproveitar. Con esa consciencia e responsabilidade, asumo o cargo de alcaldesa. E acabo. E deixei para o final dúas gratitudes especiais que quero deixar sentadas neste salón de pleno porque son un tesouro para min. A primeira, a candidatura. Acertei de pleno. Demostrastedes estas semanas valores valores que aprecio. Lealdade, compromiso e competencia. Gracias, queridos compañeiros e compañeiras, aos que estades hoxe aquí e a todos os demais. A segunda, ao meu outro gran equipo, a familia. Gracias por tervos sempre, por non fallarme, por acompañarme, por escoitarme, por aguantarme, por poñerme as pilas cando necesito e por facerme esa crítica honesta cando credes que é necesario. A familia e cada unha das persoas que me acompañastedes en este traxecto e que arrimastedes o ombro para que hoxe sexa alcaldesa de Burela. E finalizo dicíndovos que me sinto moi honrada coa emoción de representar aos veciños e veciñas de Burela e dando todo estes próximos 4 anos. Moitísimas gracias.